A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. ¿Cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A evolución climatolóxica do período outono-inverno tivo influencia na fisioloxía e na fenoloxía das plantas. Apuntan dende a Estación Fitopatolóxica do Areeiro que neste tempo a zona mantivo unha tendencia flutuante, tanto a nivel de temperaturas como de precipitacións. Neste senso destacan o mes de novembro, especialmente cálido, onde a temperatura máxima chegou a superar os 25 graus. Tamén xaneiro, tradicionalmente un mes frío, que este ano chegou a ter rexistros máximos de 20 graus en varias localizacións. En canto ás temperaturas mínimas, apenas se deron xeadas e mesmo hai puntos onde non houbo un só día con valores por debaixo dos 0 graus. A nivel de precipitacións, dende Areeiro destacan outubro e xaneiro, con rexistros na contorna dos 200 e dos 300 litros por metro cadrado, respectivamente. Por último, destacan tamén os ventos. Apuntan dende a estación que se deron varios episodios con borrascas fortes ou restos de furacáns, como o Kirk a primeiros de outubro ou Carlota na primeira semana de febreiro. Aquí a velocidade do vento chegou a bater récords. Centrándose no viñedo, a Estación Fitopatolóxica do Areeiro sinala que do mesmo xeito que en 2024 varios algoritmos de previsión do mildio xa dan por verificada a maduración da ospora na provincia de Pontevedra, cando menos explican segundo datos de diferentes estacións meteorolóxicas das comarcas do Condado, o Morrazo, o Rosal, o Salnés e Pontevedra. Ademais, tamén como o ano anterior, xa recolleron no captador de esporas instalado na viña de Areeiro o primeiro esporanxio do patóxeno. Finalmente, sinalan que aínda que os seus técnicos non comezaron os percorridos polas viñas, pero salvo plantas moi puntuais situadas en sitios e localizacións moi abrigadas, aínda non se detectaron follas abertas nos viñedos. Eso se pode falar, aseguran, de xemas comezando a hinchar. Por este motivo advirten os viticultores de que aínda non hai que comezar a aplicar tratamentos antimildio. Só aconsellan que se empecen a revisar os equipos de tratamentos para comprobar que están en bo estado de funcionamento. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Bodegas Martín Codax reservará unha superficie de preto de 5.000 metros cadrados da súa finca de Perredondo, no Concello de Meis, para acoller a primeira planta de agrocompostaxe da comarca do Salnés. De sumarnos a un proxecto dunha pequena planta de compostaxe para poñer isto
da economía circular, poñer en valor todo isto, donde, por unha parte, gestionamos os nosos subprodutos e, por outra parte, pois, devolvemos ao suelo pois, o que lle sacamos, esta materia orgánica que estábamos importando de outros orixes, pois o obxectivo é xa ser autosuficientes nun porcentaje, porque tampouco vai supoñer máis do 30-40% das necesidades que temos de materia orgánica actualmente, non? Entonces o proxecto pois, realmente é apasionante. As instalacións están proxectadas no Concello de Meis, dentro dunha parte do viñedo que temos ali en Perredondo, pois buscamos unha ubicación, pois, por unha parte que estuvera cerca da adega para que o tema do transporte, pois, optimizalo, por outra parte que tuvera unha boa comunicación e que estuvera pois nunha zona onde tuvera menos impacto desde o punto de vista visual e que esta actividade pois aporte e a contorna, non? Incluso pois aí creará pois unha serie de postos de traballo que serán para os veciños da zona e despois que estratégicamente pois, está ubicada no Salnés, que é un dos focos de máis generación destes biorresiduos e despois de consumo do compost, non? O obxectivo é poñer en valor subprodutos da actividade vitivinícola que se obteñen despois do prensado, como o raspón e o bagazo, que até o de agora eran considerados como residuos. Agora pasarán a ser recursos. O proceso de compostaxe é a descomposición da materia orgánica en outros en un abono, noutra materia orgánica máis degradada, é dicir, entran por unha parte trociños de raspón, trociños de bagazo, que son ricos en carbono. Temos que aplicarlle outros componentes que sean ricos en nitrógeno, que poden ser os biorresiduos. E por outra parte, unha serie de material estruturante, que vai ser rico en carbono, lle vai dar forma e vai a favorecer que os microorganismos, que ao final son os protagonistas deste proceso, vayan rompendo estas cadenas largas de carbono, esta materia orgánica fresca, e vayan facendo pois un produto que ten este aspecto terroso, que ten todos os nutrientes que van a necesitar pois as plantas para seguir desarrollándose, non? Entonces, nese proceso, pois ten que haber unha fermentación con un fluxo constante de aire, unha fermentación aerobia, onde se van a desenrolar estes microorganismos que van a degradar pois estas materias primas que entran hasta chegar a facer o compost, que despois de que estar feito, pois pode estar aí almacenado hasta o momento da incorporación ao suelo, sendo un produto totalmente natural que vai a enriquecer o suelo e vai a aportar ao final pois o que lle estamos traendo pois con cada cosecha. Tras o seu paso pola futura planta de Perredondo, o compost resultante, ao redor de 3.300 toneladas ao ano, volverá ao solo dos viñedos. Un proceso no que Martín Codax confía plenamente, afondando na súa aposta pola sustentabilidade e a economía circular. Cambia moito de queimar, que é o que se viña facendo, tanto os biorresiduos como os restos de poda, a poder integralos neste proceso productivo, compostalos e facer algo alto valor, e deixamos pois de captar ou de importar pois materia orgánica pois de outros orixes que eran necesarias pois para o proceso de elaborar de abonado dos nosos viñedos, non? Entonces, de dúas cousas pois non vamos a decir malas, pero pouco aproveitadas, pois facemos algo pois que pon en valor pois todo o que sabemos facer e producimos e incorporamos este compost, non? Que ao final é a terceira pata, é dicir, as plantas de compostaje vai haber outras na contorna, en Bayón hai outra, pero nós, ademais de retirar estes produtos, pois xa os temos onde aportalos e vamos a enriquecer os suelos dos nosos viñedos e dos viticultores da contorna. Actualmente, Martín Codax está na fase de conseguir as licenzas pertinentes, pero o obxectivo é que a planta poida estar operativa no 2026. Vai ser, por unha parte, a base é ter unha nave onde vai a facer unha zona de acopio desta materia orgánica entrante, por outra parte, outra zona cuberta onde se fai o proceso de compostaxe, onde pois estes produtos que non nos entran pois dun xeito cíclico se compostan, e por outra parte a zona de maduración, donde vamos a copiar este compost hasta o momento da súa aplicación, non? Entonces é unha superficie en torno a uns 5.000 metros cuadrados que se fará ali na zona de Perredondo, ali na parte máis atrás, menos, con menos impacto,
Iso é o que temos descrito no proxecto e o que aspiramos a levar a cabo. O proxecto da adega contempla tamén que esta planta sexa quen de asumir os biorresiduos dos concellos da contorna. Por unha parte, a maneira de aprovisionarnos é cos produtos que gestionamos na adega, e por outra parte, pois, o contenedor marrón, os biorresiduos que se van a xerar nos concellos da contorna, pois os absorberíamos, os mezclaríamos con estes componentes para, pois, por unha parte valorizalos e por outra parte xa cerrar o círculo e aportalos no medio do compost aos nosos viñedos ou á agricultura da zona que o necesite, pero en principio é para nós. Esta planta de agrocompostaxe de Bodegas Martín Codax conta co apoio da Deputación de Pontevedra no marco do seu programa de impulso á xestión sustentable de residuos. A Administración Provincial subvenciona outra instalación semellante en Tomiño, da adega Viñas e Terras do Pazo. A Deputación, por unha parte, foi o dinamizador deste proxecto, pois tiña unha línea de axudas para este tipo de pequenas plantas de compostaje, entonces pois optamos a unha das subvencións que estaba aberto ao plazo pois para toda a provincia de Pontevedra, pois salimos dous proxectos que chegamos á última fase e neste momento pois aportará pois unha parte importante do coste da parte de implementación do proxecto. E ao final pois tamén ten o coñecemento, pois temos desde o punto de vista técnico, pois temos un apoio para o seu diseño e tamén teremos o apoio pois para a súa posterior desenrolo do plan de negocio, pois co tema de acompañarnos aos concellos para poder captar esta materia orgánica. Os proxectos destas dúas adegas pertencentes ambas á denominación de orixe Rías Baixas foron os únicos seleccionados dos 6 que concorreron á convocatoria da Deputación. Para levar adiante a súa planta de agrocompostaxe, Martín Codax recibirá unha achega de 600.000 euros. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Os arancéis en Estados Unidos impostos polo presidente Donald Trump poderían ter un impacto de 200 millóns de euros para Galicia. Son os cálculos que fai a Xunta pro peor dos escenarios. Tomando como referencia, vendo os anuncios, que podrían chegar a un 25%, e tendo tamén como referencia que hai aproximadamente 1 millar de empresas galegas que a día de hoxe exportan a Estados Unidos, delas, ademais, máis de unha terceira parte, 350 fano dunha maneira regular, é dicir, levan como mínimo 5 anos exportándose a este país, e tendo en conta tamén que os sectores máis representativos son o aluminio, os produtos vitivinícolas, os viños e tamén os bens de consumo, pois, digo, estes datos por enmarcar o informe. O primeiro dato significativo é que as vendas a Estados Unidos do conxunto das empresas exportadoras galegas son ao redor de 800 millóns de euros. É un 2,6% do total de exportacións, que, como saben, este ano volveu a batir un récord e superou, este ano, no ano 2024, volveu a batir un récord e superou os 31.000 millóns de euros. Por tanto, o conxunto das exportacións a Estados Unidos, a día de hoxe, exportacións directas, estou falando, que son as que serían o xeto de arancel, é de 800 millóns de euros. Se o arancel chegar ao 25%, que agardemos que non, se houbera arancel, o impacto sería de 200 millóns de euros. Dende logo é unha cantidade apreciable. Esta cifra de 200 millóns representa o 0,6% do volume de exportacións galegas en 2024, cando se acadou un novo récord ao superar os 31.000 millóns de euros. Dentro das empresas galegas que exportan a Estados Unidos, os sectores máis representados son por esta orde os seguintes: produtos industriais, bebidas, bens de consumo, mentres que o resto das vendas realizadas corresponden ao sector agroalimentario, o vitivinícola entre eles, o que reflicte unha base exportadora variada cun volume exportador de 662,8 millóns de euros. Acordamos tamén activar un observatorio de vixiancia respecto á política arancelaria que se anuncia a través da antena empresarial que o IGAP ten en Estados Unidos, concretamente na cidade de Miami, e que asesorará as empresas galegas e ofrecerá apoio técnico a información que desde aí se pode obter e sesións formativas e informativas no caso de que finalmente se establecera
algún tipo de arancel. Ademais, a Xunta xa traballa na nova estrategia de internacionalización da empresa galega 2630, unha folla de ruta que busca seguir fortalecendo a expansión das empresas galegas en mercados clave, dando continuidade aos avances logrados no marco da estrategia 21-25, que permitiron que as exportacións de Galicia acadasen un novo máximo histórico en 2024, con 31.019 millóns de euros, un 3,3% máis que en 2023, situándose moi por riba do crecemento medio estatal dun 0,2%. Agardemos que o efecto sexa o máis limitado posible, se fora dun 25%, co máximo que se anuncia, chegaría a estas cifras que acabo de darlles. En todo caso, nos volvemos a acollernos a necesidade de que Europa sexa forte e firme en moitos aspectos. Estamos falando do aspecto comercial frente á posible imposición de aranceis e, en todo caso, que evitemos guerras comerciais que a ninguén beneficiaría e moito menos a unha comunidade autónoma exportadora como é Galicia. Rueda resaltou que outras das claves desta nova fase da internacionalización galega será o acordo político Mercosur-Unión Europea, que permitirá reforzar a integración comercial e abrir novas oportunidades de negocio en América Latina. A liberalización do 90% das importacións e exportacións entre ambos os bloques impulsará sectores esenciais galegos e facilitará o acceso a mercados como Brasil e Argentina. Así mesmo, seguirá a potenciarse a diversificación de mercados, que nos últimos anos, e no marco actual da estrategia, permitiu medrar de modo continuo en América do Norte, América do Sur e Asia, entre outros. Todo o que ten que ver con Mercosur, que ten algunhas ameazas e moitas grandes oportunidades, será moi importante. Recorden que este mesmo ano a Xunta de Galicia vai abrir unha nova oficina do IGAPE, destiñada á importación e, sobre todo, á exportación en Brasil, y que estará a disposición, como vai estar a Antena de Miami, de todas as empresas, grandes empresas, PEMES, que queiran servirse da súa información, do que poida aportar na súa actividade exportadora. Na actualidade, o maior peso comercial das empresas galegas está en Europa, principal destino das exportacións, xa que representa o 71,4% do total, máis de 22.000 millóns de euros en ventas. E dentro da Unión Europea, Francia segue a ser o primeiro socio comercial, con 5.140 millóns de euros, seguido de Portugal, con máis de 3.000 millóns de euros, e Italia superando os 3.000 millóns. Xa está en marcha o quinto foro de innovación productiva do sector agrario. A primeira xornada celebrouse na Cidade da Cultura en Santiago. Estivo centrada na gandería e a industria agroalimentaria. Na inauguración desta xornada, dende o Goberno galego, insistiuse na importancia da innovación e de aproveitar as oportunidades que ofrece. Neste sentido, os consumidores buscan produtos de calidade, respectuosos co medio ambiente e co benestar animal, mentres que os produtores demandan rendibilidade e comodidade. Isto é posible grazas ás novas tecnoloxías como a robótica ou a intelixencia artificial, que potencian a eficiencia das explotacións, incrementan a produtividade e melloran a calidade de vida. Ademais, son unha ferramenta fundamental para afrontar os retos medioambientais e de benestar animal que se lle están a exixir o sector. Durante o acto, destacouse que Galicia aposta pola innovación e que as explotacións galegas son unha referencia de modernidade para España e para outros países da contorna. Os proxectos que se presentarán ao longo das 4 xornadas deste foro son un exemplo dos retos que ten o sector para poder seguir esta senda innovadora e, ademais, favorecerán o impulso da remuda xeracional e a posta en valor da terra agraria, ademais de contribuir a facer fronte ao reto demográfico. Todo isto salientouse co obxectivo de amosar o rural galego como que é un territorio moderno e cheo de oportunidades para desenvolver proxectos vitais nel, polo que dende o Goberno galego apoianse todo tipo de iniciativas dirixidas a este fin. O foro contará con 3 xornadas máis. Os días 13 de marzo en Ribadumia, o 27 do mesmo mes no Pazo de Fontefiz en Coles, Ourense, e o 11 de abril en Ribadeo, Lugo. O seu obxectivo é dar a coñecer 35 proxectos que buscan resolver os problemas do presente e do futuro deste eido productivo. Ademais, nalgúns deles están presentes os centros de investigación dependentes da Consellería do Medio Rural. No referente á segunda xornada, que se celebrará o 13 de marzo na Estación Experimental de Viticultura e Enoloxía de Ribadumia, no seu programa figura a presentación dun total de 7 iniciativas, todas elas vinculadas coa viticultura e a enoloxía. Así, amosaranse proxectos sobre tratamentos fitosanitarios, cultivo sustentable do viñedo, produción de planta de vide resistente a determinadas enfermidades ou xestión de rega.
O proxecto Vinebox, impulsado por Adega Mata Romera, Ence, Enerxía Celulosa e Pago de Carra Ovejas, finaliza demostrando novas vías sostibles ao residuo de poda da vide. O estudo que se levou a cabo durante 2 anos centrouse en revalorizar a xestión de recollida e provisión de podas do sarmiento da vide na deo Ribera del Duero. O sarmiento tratado empregouse para a produción de polpa de celulosa renovable e a súa validación para obter papel, que se empregou na fabricación de etiquetas e caixas de cartón para viño. Cumpre todos os parámetros de dureza e resistencia. O consorcio, a través deste proxecto de I+D, evidencia que é viable técnicamente substituir unha parte da celulosa de especies arbóreas por materia prima procedente do sarmiento da vide valorizado. Así mesmo, conclúe que un dos aspectos fundamentais para unha xestión eficiente e sostible do sarmiento consiste en dispoñer de puntos de provisión próximos ao viñedo que conten coa maquinaria de valorización con capacidades productivas acordes ao volume de sarmiento obtido. Finalmente, este proxecto pretende dinamizar a todos os axentes do sector vitivinícola para lograr grandes cantidades de sarmiento e poder aumentar a produción de pasta de papel nun futuro próximo. A través deste proxecto identificouse unha oportunidade para a xestión sostible dos restos de poda ao sector vitivinícola en aras de cumprir coas exixencias que supón a entrada en vigor da nova Lei 7/2022 de residuos e chans contaminados para unha economía circular que non permite a queima de residuos vexetais xerados na contorna agraria. O proxecto Vinebox achega solucións científico-técnicas relevantes en base a piares como a sustentabilidade e a digitalización, a vertebración social e territorial e a igualdade de xénero do Plan Nacional de Recuperación, Transformación e Resiliencia 21-26. En relación cos beneficios ambientais, a valorización do sarmiento reduce as emisións producidas pola queima dos restos de poda que habitualmente se realizan no sector e, polo tanto, diminúe a pegada de carbono de 44 toneladas de CO2 producidas pola queima do sarmiento ás 25 toneladas de CO2 do acondicionamento e transporte. O proxecto, cofinanciado pola Unión Europea e polo Centro para o Desenvolvemento Tecnolóxico e a Innovación con fondos FEDER, conta cun orzamento de case 900.000 euros e un tempo de execución de 30 meses. Ademais, participan como entidades subcontratadas polas empresas o Instituto de Agroquímica e Tecnoloxía de Alimentos, o Instituto Tecnolóxico da Embalaxe, Transporte e Logística e a empresa Acisa, que achega solucións para o servizo de recollida e provisión das podas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Los mexicanos lo toman con... Tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.